quería escribir un poema triste, pero faime tremer de frío pensar nas caixas de cartón. Son un home sensible e nas súas chamadas redobran as faltas de alento. Onde quedou a bandeira tecida coas nosas mans? Habería tea que cortar. Chegará o 14 de abril no desterro. Cantarei bebedo nas trincheiras, imaginándome contra as paredes pintadas. Prefería unha frecha no peito, unha loita a mortes engañadores, con pianistas na escuridade anunciando a miña marcha. Quedouse soa na loita, como un mimo nun silencio sen oxíxeno. Perdóame se non abriguei o nío. Coñezo os estragos de viaxar sen permiso para pousarse. E así é como esta ave de paso non regresará xa máis.